Ola, bos días a todos. A verdade é que non pensaba que iba a ter que dar as clases deste xeito. Sinto moito que os motivos para que isto teña que ser desta maneira. Vou a dar as clases en galego. Teño as diapositivas en castelán en inglés. E a ver se son capaz de arreglarme. Moito máis difícil para min aínda falar unha pantalla. Pero bueno, a ver que se podo ser de utilidade deste xeito. Empezo a falar, eu vou falar de xenética forense. Realmente non tedes moitas clases de xenética forense, nada máis que 6 horas. Vou no dividir en dúas presentacións orais, en tres presentacións orais, unha para cada 2 horas de clase. Hoxe o que vos quería contar era un poquinho o concepto de xenética forense, dar o marco legal no que se desenvolve o noso traballo, contar tamén un pouco, chegar hasta prácticamente o ADN e os microsatélites, para na seguinte clase contarvos xa de tecnoloxía de ADN, como se fai máis o traballo do día a día de xenética forense. E finalmente quería dedicarlle un día inteiro que me parece máis importante, que a interpretación dos resultados e que entendades un pouquiño as probabilidades e a estadística que as limitacións que basicamente temos. Bueno, xenética forense é a aplicación da xenética á resolución de problemas xudiciais. Realmente é unha especialidade bastante nova dentro da medicina forense, pero que supón unha parte importantísima da súa actividade. Empezou fai moitos anos. E que facemos os xenetistas forenses? Basicamente o que facemos é auxiliar os xuíces en materias que nos piden. O que nos piden basicamente son probas de paternidade, traballo de criminalística biolóxica, análisis de manchas de sangue, de esperma, pelos, cabelos, mostras de contacto, basicamente son células epiteliais. Moitas veces tamén, estes son os dous traballos máis importantes. Non é fácil de estimar cantos casos pode haber de cada un en España, pero máis ou menos calculade que unhas 30.000 a 40.000 probas de paternidade é un número bastante similar de traballo criminal. O primeiro é máis doado de facer, excepto en aqueles casos de paternidade no que o presunto pai non existe ou haya que realizar a proba a partir de restos cadavéricos, pero normalmente é un traballo doado de facer. O traballo criminal é máis complicado porque normalmente na escena do crimen aparecen moitos vestixios biolóxicos, moitos que levan moito tempo, moitos que non poden estar relacionados e que poden ser contaminados, e realmente o traballo máis de criminalística biolóxica é o traballo máis intenso dentro da xenética forense. Outro traballo é a identificación de restos ligados normalmente ao que se chama DVI, a víctimas en catástrofes. Moitas veces, estos tamén son moitas veces complicados, depende moito do caso, de como estean os cadáveres e do tempo que tardan en aparecer, e da natureza do suceso, porque son moi variados. Normalmente, o ADN é o método máis seguro de identificación, acaban recurrindo a él en casos, nos casos máis habituais. Casos de identificación de restos óseos ou de restos humanos, non hai moitos ao ano en España, pode haber uns centenares como moito, pero moitas veces temos que axudar en grandes catástrofes e botar unha man alí, particularmente nós que somos moito un centro de referencia, ademais un centro no que eu estou involucrado no Comité Forense da Cruz Vermella Internacional. Alí, por mandato das Nacións Unidas, pois o que facemos é facemos unha serie de misións de acordo cos cartos que teñamos, e que pode ser o máis variado: identificación de desaparecidos en Guatemala, restos óseos en México, terremoto en Finlandia, en Filipinas, digo, ou cousas dese estilo. O último que fixemos, por exemplo, no noso grupo foi a identificación dos restos dos cadáveres dos soldados argentinos da guerra das Malvinas, das Falkland Islands para os ingleses, que foi no principio dos 80, pero que estaban aínda sen identificar. Tuvemos que botar tamén, como sempre, unha man.
Outro traballo que facemos tamén é en bases de datos de ADN con fins de identificación criminal. En España, como xa contarei, cando unha persona comete un delito importante, vai directamente o seu perfil de ADN a unha base de datos para cruzala con outros delitos. O crimen é moi cruzado e pode ter cometidos outros. E tamén para, no caso de que salga da cadea, se comete outro delito, inmediatamente poda ser trazado. Isto é importante para delitos de moita reincidencia, como poden ser as agresións sexuais. Outro traballo que tamén ás veces temos non ten que ver co ADN humano, sino con ADN non humano. Isto é particularmente importante en tráfico legal de especies ou adulteracións de produtos, pero un traballo menos habitual. Finalmente, moitas veces temos que botar unha man aos toxicólogos, ás veces as reaccións, os efectos tóxicos non dependen tanto do tóxico, sino da xenética individual da persoa. Pero fundamentalmente temos que botar unha man aos patólogos no que é a morte súbita de orixe cardíaco en xente nova, que moitas veces son problemas xenéticos, fundamentalmente enfermedades xenéticas de arritmioxénicas ou de miocardiopatía hipertrófica. A causa da morte non se entende, non se pode coñecer, e únicamente a través dun análisis molecular, dun análisis xenético, podemos entender que pasa. Isto é importante non únicamente para determinar a causa da morte, sino sobre todo para axudar aos vivos que están a risco. É unha maneira tamén bonita de como a medicina legal, que moitas veces se supón que de mortos, pois tende a axudar aos vivos. E como vedes, movémonos en dúas esferas. Algunhas das probas que facemos teñen que ver co dereito civil, outras das probas que facemos, a maior parte teñen que ver co dereito penal. Todo que criminalística biolóxica, bases de datos de ADN, teñen que ver co dereito penal. As probas de paternidade teñen que ver co dereito civil. Quería comentarvos un pouco de como é a legislación en materia de paternidade. Contarvos un pouquiño como en España e tamén quizá vou contar un pouquiño como é en outros países do mundo. En España tiñamos unha das legislacións máis injustas en materia de paternidade hasta fai recentemente, hasta no 1981. O noso Código Civil era prácticamente unha copia literal do Código Napoleónico de 1808. E non tiñamos verdadeiramente moita non se podían facer probas de paternidade. Non é que estuveran prohibidas, pero de feito estaban, de facto estaban. Se entendía que era lexítimo o fillo nacido dun matrimonio dentro dun tempo antes de que o matrimonio se realizara, hasta moito tempo despois, en caso de que se disolvera. Todos esos fillos eran considerados lexítimos e os outros fillos eran considerados ilexítimos e non tiñan ningún dereito. Había diversos tipos de fillos ilexítimos, pero o feito é que non podían ter dereito nin a herdanza, nin a heredar nin que o padre contribuir ao seu mantenimento nin a súa educación. En fin, unha legislación inspirada en outras en legislacións moi pasadas que en todo o mundo estaban moi sobrepasadas, cando en España todavía existían. Empezou a poñerlle un remedio a nosa Constitución. A nosa Constitución, no artículo 39, di que a lei posibilitará a investigación da paternidade. Mais importante, este artículo 39 tamén di que a lei nunca máis distinguirá entre os fillos matrimoniais e extramatrimoniais, que teñen que ter os mesmos dereitos. Xa non utiliza o término lexítimo e ilexítimo, que eran un término moi peyorativo, sino que xa fala de matrimonial e extramatrimonial e os equipara por completo a todos os efectos xurídicos. Isto foi realmente un grande avance, tardío, pero un avance. E tamén recoñece o dereito á paternidade.
Nun tempo récord para o noso legislador, no ano 1971, modificouse o Código Civil en materia de filiación, patria potestad e réxime económico matrimonial. Aparte de equiparar por completo os fillos matrimoniales e extramatrimoniais, que pasaban a ter os mesmos dereitos, quería decir eso, que os fillos daquela ilexítimos teñan dereito, a parte que lles correspondera de herencia, ao que o pai pagara todo o que non pagara de educación e mantimento e todo. E a verdade é que modificouse o Código Civil e posteriormente a Lei de Enxuiciamento Civil, a legislación pasou a ser da seguinte maneira. Di así, nos xuicios de filiación será admisible a investigación da paternidade e da maternidade con toda clase de probas, incluídas as biolóxicas. Isto está ben, parece moi ben tamén que puxeran por probas biolóxicas. O malo é que introduciron un segundo párrafo que foi que o xuíz non admitirá demanda se con ela non se presenta un principio suficiente de proba dos feitos nos que esta se basa. Quere dicir eso que é o xuíz o que decide se se pode pedir unha proba de paternidade ou non. Ten que ter outras probas bastantes para que acepte unha proba. Isto nos diferencia bastante das legislacións de outros países europeos e supón unha limitación. A mí non me parece xusto, porque significa que se non tes probas e moitas relacións entre pais e nais dun fillo móvense no anonimato ou as probas son contradictorias e parece unha limitación e se fixo simplemente para proteger os dereitos de famosos. Pero o cual me parece un absurdo porque se unha persona lle reclaman unha paternidade non é, pois pode a persona que lle reclama terá unha responsabilidade civil ou penal incluso correspondente se o outro non é o pai e se o acusou injustamente. En fin, que o caso é que isto supuso, sobre todo ao principio, se xa non tanto, unha limitación grande da proba porque os xuíces eran moi reacios a admitir demandas de paternidade. De feito, nos primeiros anos éramos noso único laboratorio en España que facía probas de paternidade daquela, pois non había había moi pouquiñas probas de paternidade, moi pouquiñas en todo o país. E a verdade é que foise correxindo pouco a pouco, empezou a aumentar o número de probas. Chegados aos anos 90 xa habería aproximadamente unhas 2000 en España en total, pero empezou a acontecer outro problema. Era que algunhas veces os pais non viñan. Cando a nai reclamaba unha paternidade, ou o fillo reclamaba unha paternidade dun señor, normalmente o xuíz ordeaba ao fillo, a nai e o pai que viñeran ao noso laboratorio a facer unha colleita de mostra para facer esa proba de paternidade. Empezaron a non vir pais. A cuestión foi que o Tribunal Supremo amparou a negativa do pai a someterse a proba nunha serie de casos. Os pais o que argumentaban era que aquelo era un atentado contra a súa intimidade persoal, contra o seu honor e incluso contra a súa integridade física. Claro, empezou a deixar de haber probas en España porque todos os abogados no exercicio lexítimo da súa profesión recomendaban aos seus clientes que se tuveran dúbidas de ser o pai, se pensaban que eran o pai e non querían selo, que non foran, porque lles era máis fácil defender unha negativa que defender unha proba que lle viña con unha probabilidade brutal a favor, e se negaban. Afortunadamente, o dereito da paternidade é un dereito constitucional, igual obviamente que os dereitos que os pais argumentaban para non someterse á proba. A intimidade, o dereito ao honor, o dereito á integridade física son tamén preceptos constitucionais. Pero para iso temos o Tribunal Constitucional, que sabedes que pode intervir cando hai artigos ou preceptos constitucionais que estén en disputa. Afortunadamente unha das mulleres perxudicadas reclamou ao Tribunal Constitucional que no ano 1994 dictaminou que e a mí pareceume maravillosamente ben, aunque foi moi criticada pola doctrina,
que a doutrina chamase os estudosos do dereito. Dictaminou que non lles parecían proporcionais, que o dereito da paternidade quedaba totalmente abolido e que acaso o dereito á intimidade, o dereito á integridade física, o dereito e os outros dereitos quedabanse acaso parcialmente menoscabados. A min realmente parece moi ben porque dereito ao honor, se xa aínda por riba hai unha proba en contrario que o xuiz estime para pedir a proba de paternidade. O dereito á intimidade é moi sutil, que é intimidade. Xa como se fan as probas prácticamente non afecta nada a intimidade. E o dereito á integridade física simplemente poñíame de mal humor porque cando argumentaban, e moitos o defendían, porque decían que unha mostra de sangue atentaba a integridade física. A mí parecíame desproporcionado, porque peor sería non ter o fillo, pero decíalles eu, saliva e un pelo, decíame que tamén, porque eso era violento. Eu non o entendía, e por eso alegreime moito que o Tribunal Constitucional declarou que como eses preceptos non eran proporcionais, toda aquela persoa que se negara a someterse a un test de paternidade argumentando este tipo de cousas era considerado como unha evidencia na súa contra. De modo que era o pai. Houve unha serie de casos de famosos no que dictaminou que era o pai, por non someterse a proba, e foi man de santo porque a partir de ali empezaron a vir outra vez todos os pais, pola conta que lles tiña. E a verdade é que así foi a cousa. Outros países é un pouco diferente. Francia é moi parecido a España. Somos países que temos menos probas de paternidade, tamén porque non están cobertas, teñen que ser pagadas polas partes que solicitan a proba, salvo aquelas persoas que se podan acoller a xustiza gratuita, ao beneficio da xustiza gratuita. E tamén teñen a limitación do principio de proba. A limitación do principio de proba é prácticamente exclusiva destes dous países e Italia. O resto dos países non é así. Países que teñen moitas probas de paternidade, en cambio, son Portugal, Alemania, que acaba de modificar a súa legislación para facela equivalente á legislación portuguesa, e Escandinavia. En estes países, en Portugal, en Alemania, é considerado, son moi protectoras do menor, e se considera que o menor ten o dereito de ter un pai. E a nai é obligada polo Ministerio Fiscal a dar nomes de pais que son analizados para ver se son o pai. Ten que decir tantos nomes de pai como lle requira o Ministerio Fiscal. E o Estado cubre as probas. A verdade é que isto fai que teña moitos casos de paternidade. A min non me parece, é unha legislación moi garantista para os dereitos do menor. Tamén moitas veces a nai quere ocultar quen é o pai, e por moitos pais que lle digan non van a ser o pai que é. Parece un poquinho exagerada. Gústame máis Escandinavia e os países donde parece máis libre todo. Ali, por exemplo, en Noruega e Suecia, é a nai únicamente a nai na que no rexistro civil pon o nome do pai, o nome o ningún, pode poñer ningún. E a oficina de rexistro civil comunícate que ti eres o pai, e se non eres o pai, reclamas. En fin, sistemas distintos, moi distintos, en países distintos, que indican un poquinho a diferencia tan grande en tradicións, particularmente no dereito civil en Europa, e así é. O caso é que as probas de paternidade foron aumentando. Hoxe en día os xuíces admiten prácticamente calquera tipo de proba. É raro que isto poda ser un problema. Aínda así, ás veces sigue sendo unha limitación. A maior parte das probas de paternidade hai reclamacións e impugnacións. Impugnación de paternidade chamámoslle cando un pai di que algún dos seus fillos non é fillo del. Nós tivemos un caso de hasta 9 fillos ou máis. Non me acordo, creo que eran 9, pero non estou seguro, que dubidaba da paternidade dos 9, era o pai dos 9.
hai máis impugnacións que reclamacións de paternidade. Reclamacións é cando o fillo ou a nai reclama unha paternidade dun señor que poden facelo en calquera momento da súa vida ou logo da súa morte para exercitar os seus dereitos. E finalmente, decirvos que tamén hai probas de maternidade, agora prácticamente todas ligadas a casos de inmigración, pero que antiguamente así as había, penso que a maior parte das que houve no país fixémolas nós. Por que aparecía? Porque eran cambios en clínicas, tuvemos algunha do Virxe do Rocío en Sevilla donde había un troco de fillos, tamén de Vigo. Recordo unha divertida que foi unha maternidade de Valencia, donde unha nai e unha filla deron a luz con intervalo de moi pouquiñas horas un fillo as dúas. E botaban a culpa a unha tía de que pola noite xa non se sabía quen era a nai e quen era a filla, o sea, non se sabía quen era a filla e quen era a neta. De que, a nai decíalle que a ela dáballe igual a súa que fora a súa filla que fora a súa neta, pero a súa filla decía que non, que fora o seu irmán ou que fora a súa filla, que había moita diferencia. Daquela estábamos empezando a facelo e tardaron en dar con nós. E afortunadamente, uns meses máis tarde, cando deron con nós, solucionouse con facilidade. En fin, casos de todo tipo que reflexan simplemente o como é a vida. En materia penal, xa vos decía que era a parte máis importante do traballo que facemos. Desde o punto de vista do perito é bastante distinta que a pericia civil, non únicamente por número de peritos e outras cousas que vos contarán ou haberán contado na clase de pericia médico-legal, sino que particularmente para nós é importante porque en pericia penal os informes que enviamos non teñen validez hasta que non sean ratificados e defendidos no xuízo oral, de modo que estamos obligados. Aínda así, na pericia civil temos que ir moitas veces a xuizos, pero xa no caso penal é absolutamente contradictorio, era obligatorio. Hai moitas diferencias entre, tamén desde o punto de vista pericial, entre os países, bueno, non só por as distintas legislación penal, legislacións criminais, pero sobre todo polos distintos sistemas. No mundo, basicamente, non sei se os haberán contado isto, pero hai dous grandes sistemas de xustiza, o sistema de Europa continental e todos Escocia e todos os países que influen, que é un sistema basado no dereito román, é un sistema que se sabedes como é, un xuíz de instrucción, normalmente noutros lados é un fiscal o que instrue, a min gustame que instruan xuíces de instrucción, e logo os xuizos acaban nunha audiencia donde a acusación, o fiscal e as acusacións particulares confrontan as súas opinións ca defensa na presencia duns xuíces e nos delitos máis graves dun xurado. Isto é como en España. Temos a pena é marcada por un código penal que marca cales son as penas. É moi diferente, absolutamente diferente nos países que utilizan o antigo dereito xermánico. Curiosamente, Alemania non. Alemania utiliza dereito romano sustinaneo. Son os países de Common Law, que prácticamente Reino Unido, Estados Unidos e todos os países da Commonwealth, en todos os países influídos por eles. Eles teñen un dereito xurisprudencial, non teñen códigos. É a xurisprudencia que marca a cuantía das penas. É un sistema que eles chaman controversial e ao noso chamanlle inquisitorial, porque isto afecta bastante a pericia, porque os peritos son preguntados durísimamente por ambas partes. A min gústame máis o dereito román que temos aquí. Paréceme, sin embargo, desproporcionada a acusación e a defensa. Paréceme que acusan poucos, moitos e defenden poucos. Realmente a defensa pode defenderse de todas as preguntas de acusación, pero na acusación están as acusacións, o fiscal, que en teoría é un defensor da verdade judicial, pero realmente poucas veces se vin eu defender, senón prácticamente sempre acusar. Están as acusacións privadas, está a acción popular,
que son corporacións ou asociacións que se persoan tamén, mentras que no outro lado está únicamente a parte de defensa. Os suizos, espero que, aínda a pesar do que estamos pasando, teñades a oportunidade de ver algún. Eu pedinlle a Margarita, unha magistrada, a Margarita Guillén, unha magistrada, que vos dera unha clase de todo isto e que vos organice para poder ver ou ir a suizos, porque me parece que pode ser unha experiencia moi enriquecedora para vos. E a ver se o conseguimos, a ver se non dura moito esta traxedia que temos en riba. Desde o punto de vista do perito, é moito máis exixente o dereito de common law, porque tes que preparar moitas cousas cas partes, preguntan moitísimas preguntas, a min gustame máis as formas, por canto o perito está e os testigos están nunha witness box, están e o xuíz vela para que as partes non se pasen. E a verdade é que é exixente, pero en este sentido está ben. O que non me gusta é que tamén que a pericia oficial é unha pericia que é realizada únicamente para a acusación. Por exemplo, no Reino Unido, os laboratorios do Forensic Science Service, que son os millores que hai, ou os laboratorios de que deles dependen, traballan para a acusación, pero non traballan para a defensa. E a defensa, se non ten cartos, non se pode pagar unha boa defensa. Eso non me parece xusto. Tamén as opinións que poden ter os peritos no Reino Unido poden ser moi diverxentes, mentras que aquí un perito que faga pericia oficial van a ser moito máis próximas, non así a pericia privada, pero a pericia oficial todos van a intentar defender a verdade, póñense no lugar do xuíz. Bueno, tampouco me gusta moito o tema da que sea xurisprudencial en que non teña códigos, gustame máis con códigos. Eles a ter un dereito puramente xurisprudencial sí que necesitan xurados para saber cal é o que opina a población dun delito. É unha maneira de ir cambiando as cousas, pero isto pareceme un pouco perigoso, mentras que gustame máis que as penas estean estipuladas, estean definidas e decididas en base non únicamente á opinión da poboación, sino tamén en base aos principios de dereitos da tradición e de outras cousas. Pero se fóramos quen de modificar as cousas de forma áxil, parece a mí un dereito que me gusta máis o dereito que temos aquí. En fin, conteivos un pouco por riba todo isto porque realmente estáseme dando fatal contar isto para unha pantalla dun ordenador en vez de contalo para a cara da xente. Necesito xente para contarlle cousas. A seguinte que grave vou a ter miña filla enfrente a ver se lle conto as cousas porque dáseme fatal. E quen realiza todas estas cousas con tanto traballo que temos? Xa vos decía que nos tempos pasados éramos o único laboratorio que hubo no país, prácticamente hasta o ano ben entrada a década dos 80, nos empezamos a nosa actividade na década dos 70, éramos o único laboratorio, pero empezaron a surdir outros moitos laboratorios oficiais e privados. En España hai máis de cerca de 50 laboratorios en total, a maior parte privados, deles uns poucos están acreditados para a pericia criminal. Prácticamente todos os laboratorios privados traballan en probas de paternidade. Laboratorios acreditados que traballan por unha norma ISO que xa vos contarei despois, que se chama 17025, que é obrigatoria para poder facer traballo en pericia criminal. Son pouco máis de unha dúcia deles, entre eles os 4 laboratorios do Instituto Nacional de Toxicoloxía, os 3 que ten a Policía Nacional, 2 de Policías Autonómicas, o Laboratorio da Guardia Civil, o noso Instituto de Medicina Legal e 3 laboratorios privados que están concertados con algunhas autonomías. Por exemplo, Navarra fai nun laboratorio privado. No resto do mundo hai diferencias tamén, hai en total hai centenares de laboratorios, pero é unha actividade moito de países do primeiro mundo. Depende moito da organización do país. Por exemplo, nos países escandinavos está organizado en moi poucos laboratorios oficiais, un ou dous por país. Outros sitios como Alemania ou Italia teñen unha dispersión máis parecida a nosa. Os modelos organizativos son distintos de uns lugares a outros lugares.
Isto que vos estou contando comenzou xa moito tempo, fai moito tempo. Nos cando empezamos a facer pericias no noso propio laboratorio, ainda non existía o ADN, non era que non existira, non se podía ler o ADN, non se podía analizar. Sanger ainda non descubrira a técnica de secuenciación, imaginade. E que facíamos entonces? Pois traballábamos fundamentalmente con grupos sanguíneos.